A crise da Covid lévase por diante a Feira Franca. Ante o aumento de casos activos de coronavirus na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés, o Concello decidiu hoxe suspender definitivamente esta tradicional festa de verán. Con esta decisión, que desde logo é moi dolorosa, polo que significa de suspender o que viña sendo sempre a última actividade festiva do verán, pero pensamos que por unha cuestión de responsabilidade é mellor facelo así, que non haxa ningún tipo de confusión por parte de ninguén que pense que vai haber festas nas plazas, nas rúas, etc. O Goberno municipal tratou de buscar nas últimas semanas diferentes posibilidades para adaptar esta celebración á nova normalidade. De feito, o Concello chegou a anunciar que si habería decoración pola cidade e pasarrúas. Porén, co obxectivo de evitar algún tipo de confusión entre a cidadanía, a decisión definitiva foi suspender todas as actividades. Nin vamos a adornar, nin vai haber pasarrúas para que non haxa ningún tipo de posibilidade de que alguén pense que é un sábado de festa rachada, para entendernos. En canto á hostalería, todos os locais deberán traballar como un sábado máis, tendo en conta as restriccións establecidas polo Goberno do Estado. A partir de hoxe, unha persoa do Servizo de Festas visitará todos os locales de hostelería do ámbito da Feira Franca para explicarles, para que non haxa ningún tipo de confusión, que o único que se vai poder facer ese sábado é o mesmo que se pode facer hoxe, mañán ou pasado. Os locales de hostelería funcionarán coas autorizacións que teñen e nas condicións normais de calquer outro sábado do verán ou coas que estén vixentes no momento ese día, porque segundo como evolucione a situación, a autoridade sanitaria competente pode adoptar outras medidas restrictivas e desde logo son as que van regir en cada momento. Este ano a Boa Vila non vivirá momentos como estes e aos pontevedreses non lles quedará outra que guardar a súa vestimenta no armario. Pero se algo está claro é que en 2021 a Feira Franca volverá a Pontevedra e o fará con máis ganas que nunca.